Como te chamas? Me llamo Mama. Cantos anos tes? Tengo 37 años. De onde eres? Yo soy de Senegal. De que parte do país? De Dakar. En Senegal estudiaches? Sí. Que estudiaches? Turismo. Cantos anos levas en Marín? Llevo aquí 6 años. Estiveches en Marín en algún outro sitio de España antes? Sí. Viñeches sola ou con algún familiar? Vino con mi marido. Tes fillos? Sí. Naceron aquí ou en Senegal? Nacieron aquí. Como se chaman os nenos? Tengo dos. El niño se llama Usman, tiene 4 años y la niña se llama Bintu, tiene 2 años. Viñeches a España para traballar ou para seguir estudando? Para trabajar, porque tengo estudios, pero aquí para convalidarlo es un poquito complicado. Por eso no pude. Pero hizo algunos cursos aquí de cajera, <clears throat> de limpiadora, pero no puede seguir mi carrera, porque es un poquito complicado de convalidar mi diploma aquí. O teu home traballa? Sí. En que traballa? Es cocinero, va a la mar. Ti estás traballando agora? No. Que fas no teu tempo libre? Bueno, llevo a los niños al parque, a pasear un poco y, bueno, a tomar algo con mis amigos. Tes moitos amigos e amigas? Sí. De que nacionalidade son? Tengo amigos españoles, de Ghana y de Senegal también. Que é o que máis te gusta de Marín? La gente que es muy amable, tengo amigas muy, muy buenas amigas y eso, la gente. E o que menos te gusta? Es que es un poquito pequeño, es, bueno, no hay muchas cosas, no, eso, pero sí, me gusta. E algunha cousa interesante que che pasara aquí? Bueno, ¿qué te puedo contar? Bueno, cuando estuve embarazada la niña, tenía que ingresar el niño para una operación y el mismo día, es el mismo día que operaron el niño, que tuve la niña. Estuvimos los tres en el hospital y era una cosa muy, muy grande y fuerte. Muy bien. Chámome Silvia. Cantos anos tes? Teño 37 anos. De onde eres? Son de Fisterra, pero vivo en Marín. Con cantos anos emigraches? Con 20, casi 21. A donde fuches? Fun ao oeste de Alemania, pero cando levaba alí 2 días, mudeime cara ao oeste, preto das fronteiras con Holanda, Luxemburgo e Bélxica. Canto tempo estiveches alí? Estiven só 3 meses, aínda que eu iba por máis tempo. Fuches con algún familiar? Non, fun soa, pero tiña alí algúns amigos que foron os que me buscaron o traballo. Algunha anécdota que recordes de alí? Acórdome que para ir a traballar a un hospital tiña que cruzar un parque moi grande con un montón de flores e cheiraba moi ben. E que cando non madrugaba, nas fins de semana, ao levantarme e abrir as ventás, xusto debaixo na rúa había un xadrez con pezas grandísimas, tanto como as persoas que xogaban con elas. E o chan da plaza era como se fora un damero, e os homes esperaban o seu turno para mover sentados nas sillas. Bueno, o día que fun ao banco a abrir unha conta, tamén costoume un montón de traballo facerme entender, e ao final tuven que ir a buscar a miña xefa, que era española, e me axudou ela. Vamos a ver, era estrano, tamén chamoume a atención que apenas usaban leite como usamos nós aquí nos tetrabricks. Tiñan unhas cápsulas pequenas de nata líquida que lle botaban para non tomalo negro. Algunha experiencia persoal? Bueno, non sei, encantoume estar alí, vivir en aquela cidade, a pesar de que eu non falaba alemán, a xente sempre tentou entenderse comigo, fora en inglés ou da maneira que fora. Traballaba moitas horas, pero bueno,. Pagou a pena, gustaríame volver. Recordo tamén que debaixo da terra había augas moi quentes e había fontes nas que a auga salía fervendo. E polas noites, co calor da rúa, do chan víanse unhas cucarachas grandísimas.